Espero que o pasedes moi ben. Un forte aplauso. Hola, vos. Das un pouco de semente rico? De onde sabes? Das abellas de Beleza, as que les encanta zumbar en busca de máis fermosas flores para sempre encachuchar. Está riquísima. As abellas levan o néctar á colmea e con el alimentan a raíña. E fabrican 12 mel, agricultores colectan. Mira, mira!
Rexes, queres coñecela? Vale, nada me gustaría máis.
creador